Somos Cosmar Ganadería, na parroquia de Pacios, no concello de Baralla. Neste momento estamos muxindo 30 vacas, digamos que temos outras 30 con xatos, muximos solamente aquelas vacas que están paridas de menos tempo e os xatos non dan mamao nelas, e temos, bueno, complementamos a produción de leite ca produción de carne. Estamos en produción ecolóxica xa desde o 2017 certificados. O manexo do gando facémolo, está todos os animales están en pastoreo, faise un pastoreo rotacional, racional, digamos, donde, bueno, simulamos como sería un comportamento dos herbívoros na naturaleza cas cercas eléctricas. Os animales móvense todos os días, vanse movendo polas parcelas, en distintas divisións, deixando sempre un período de descanso para que, bueno, maximizar a produción de forraxe. Os collares xa levo ano e medio con eles. En principio foi, bueno, sobre todo para ter os animales controlados na ubicación e demais, e, bueno, aquí temos cerca unha carretera nacional, unha autovía, bueno, se unha vez escapaban, que saber por onde andaban, pero despois temos a ferramenta de saber cando unha vaca está de parto, cando anda en celo, cando unha vaca enferma, pois é algo que, bueno, que valoramos moito, que estamos moi contentos co funcionamento. Para ganaderías de leite este dispositivo pois tamén é de gran utilidade, porque a parte da función que é localizar o animal cando a mellor está pastoreando ou fora do que é unha superficie cuberta, pois tamén temos ese plus da detección de actividades como tan importantes como pode ser a rumia, o tempo de descanso, alta actividade para detectar celos ou calquera tipo de anomalías mediante toda esta recolección de datos. O tema de poder ter controlados os animais e incluso as instalacións parecía que era algo que solamente podían facer as explotacións intensivas, pero este tipo de ferramentas axúdanos aquelas explotacións con manexo extensivo, pois axúdanos no día a día, pois, bueno, para poder ter controlados os animales, que algún animal ten algún problema ou calquera cousa, facilita moito o traballo. A parte de poder ter controlados os animais, a aplicación tamén nos facilita moito o traballo, porque ali temos todos os datos de cada animal, os partos, as inseminacións, diagnósticos depois de xestación se foron positivos ou negativos, calquera incidencia, calquera enfermedade que poida ter o animal, tamén o poñemos na aplicación para recordar que problemas poido ter ese animal, e, bueno, facilítenos moito o traballo diario. O dispositivo Rumi ten moita versatilidade e pola colocación da antena funciona de xeito autónomo con unha cobertura propia que lle dá esa antena e que nos posibilita que traballe en zonas onde non hai cobertura móvil. Traballamos con antena, está colocada, digamos, na parte máis alta da superficie que manexamos en torno a unhas 70 hectáreas, e a antena permite-nos ter todos os animales, casi prácticamente temos fincas por toda a parroquia, permite-nos ter todos os animais controlados.